Ser un dos últimos superviventes do torneo é sinónimo de traballo ben feito. Foi un premio ao esforzo que fixeron durante toda a temporada, verdad? Hemos ido de menos a máis e acabando bastante ben. Dominamos todos os partidos, incluso a final, con 4 balos ao pau. Tuveron 3 ocasións na máis. Ganaron o partido, merecido, pero bueno. A travesía desta nova edición da Copa Deputación Infantil rematou no campo da Mina, na Ponte Nova. Os rapaces do Lugo e do Ribadeo foron os protagonistas dun encontro que non defraudou a ninguén e que nin o presidente da Deputación en funcións quixo perderse. A lástima que non poidan ganar os dous porque é verdade que foi un partido moi entretenido e, bueno, ganou neste caso o Lugo e o Ribadeo pues, quedou o campeón e felicitar a ambos, non? No céspede artificial da Mina, talento a raudales, pero tamén os nervios e a tensión propias dunha gran final que tivo un guión impredecible. Primeiro nos adelantamos el marcador, despois sufrimos un pouco, nos empataron e despois marcamos 2 goles con unos golazos de Dani. Tuvimos muchas ocasiones, también ellos, pero la verdad no nos entraron la mayoría de las que le dimos mucho al palo y ellos las aprovecharon bien, las que tuvieron. En a grada, pais, nais e familiares sufrindo e a vez desfrutando desta gran festa do balonpé, na que puidemos ver xogadas e goles de bela factura, que deixan claro que a Copa Deputación supón unha motivación engadida. É unha competición bonita porque é un solo partido, e o mínimo error pois xa te vas fora, entonces hai que estar pois casi sempre con moita tensión, con moita intensidade e moi concentradito, e é un título moi bonito, verdad, para nós. Nesta ocasión a sorte sorriu para uns rapaces que marcharan de vacacións cun título baixo o brazo. Está moi ben porque ya nos vamos con buen sabor de boca. Pero nesta competición o resultado queda nun segundo plano, xa que o máis importante é De saber ganar, saber perder e aos rapaces hai que aprenderlles por eso precisamente, inculcarlles o espírito de competir, pero respetando os rivais. un respeto que empeza polo banco, en o que os adestradores tratan de inculcarlles aos máis novos Os valores intrínsecos do fútbol, compromiso, solidaridade, traballo en equipo. e para mostra unha imaxe que quedará gravada no recordo de todos eles. Un pasillo que deixa rivais no campo e que gaña amigos fora del. Ya nos conocemos, ya somos amigos, algunos y otros, y pues siempre buen rollo. A estes novos talentos do balonpé aínda lles agarda un futuro por escribir, en o que a bon seguro o deporte seguiralles dando grandes alegrías.